A posibilidade de construir un novo centro de saúde en Noia está suscitando un importante debate entre as distintas forzas políticas. Todos coinciden ao sinalar da súa necesidade, polo estado no que se atopa o actual dispensario. Aínda que non todos coinciden na súa ubicación. Para o BNG, a parcela de titularidade municipal situada no ámbito da Unidade de Actuación número 3 de San Lázaro, que propón o equipo de goberno, non parece a máis apropiada. Para os nacionalistas, este terreo quedaríase pequeno, ao dispor únicamente dunha superficie de 600 metros cadrados. Segundo eles, non acada os parámetros que a propia Consellería de Sanidade establece para a construcción dun novo dispensario, atendendo ao número de habitantes e a súa área de influencia. Por esta razón, o BNG presentará unha iniciativa para o seu debate no vindeiro pleno, na que pide a consecución por parte do Concello dunha parcela superior aos 2.000 metros cadrados de planta e 4.000 de edificabilidade, para serlle cedida posteriormente á Consellería de Sanidade. Dende o BNG inciden tamén na importancia de que se teñan en conta a hora de escoller a futura parcela criterios como o de dispor dunha adecuada mobilidade interior e exterior.